saben, 1:13, estamos en directo no termómetro que Héctor responde aos venres. De seguida teremos con él a sección de saúde. Bueno, que hai máis importante que a saúde que facer exercicio físico? Bueno, pois como Javier, que ten 83 anos e vai puntual ao gimnasio, Diego, todos os días, a nadar, a facer de todo. Contanos, Diego. Sí, compañeiros, como dicíamos outro día, no caso de Daniel ali en Alfoz, a idade é únicamente un número. E hoxe estamos con outra persoa que nos lo demostra, que é o caso de Javier, que está aquí saindo da piscina despois de rematar a súa sesión diaria de exercicio. A ver, que tal, Javier, como estás? Yo bien, ¿me puedes sacar esto? Sí, por supuesto, faltaría máis. Saque o que precise, aí estamos. A ver, Javier, contenos, vostede cantos anos ten? 83. E ven aquí todos os días a facer exercicio, non? Bueno, muchos días. Sempre que se pode. Siempre que se puede, sí. E cal é a rutina que fai habitualmente cando ven aquí ao gimnasio? Como vengo aquí a nadar, si vengo a nadar, pues hago a crawl entre 1000 y 1300 metros seguidos. Luego hago 250 de espalda. Luego hago a pies, 50. Luego 50 de braza. É dicir, que toca todos os estilos. Menos mariposa. Mariposa no, porque ya no me conviene tampoco por el tema de cervicales y que tampoco sé. y si aquí hay gente y no se está cómodo, me voy al gimnasio y hago pues una hora de bicicleta y media hora de remo en banco móvil y unos estiramientos. É dicir, que fai bastante deporte, é unha rutina bastante completa. Sí, porque vienes aquí y te entretienes y hablas con gente también, aunque parece que en el agua no se habla, hablas en el vestuario, socialistas en una palabra y tienes una rutina que cuando te levantas dices, ¿y ahora qué hago de mi vida? ¿A dónde voy? Dice, pues tú sabes que vienes aquí y si tienes otra cosa con unos amigos, una comida o cualquier cosa que hacer, pues no vienes. Pero vostede fixo deporte toda a vida en xeral ou empezou agora máis un pouco coa idade? El chaval remaba en banco móvil, que es el remo olímpico. Y yo remaba en yolas, más bien, un poco en utrise. Y hacía también, saltaba bastante potro, printo, subir la cuerda, cosas así. Pero a los 17 años me fui voluntario a hacer la mili y luego al terminar la mili empecé a trabajar y ya no había tiempo de... E aí xa se complica. Pero mira unha preguntiña, Javier, xa para rematar. E a vostede agora, que o que lle motiva para seguir facendo deporte xa con 83 anos que ten? No, yo porque me encuentro bien haciendo deporte y me entretiene. No me da pereza ninguna. Pois moitísimas grazas, Javier, por atendernos e por darnos tamén unha pequena lección de vida. Compañeiros, pois, como dicíamos o pasado venres, Javier é outro moi bo exemplo. A idade é únicamente un número, hai que seguir dándolle. Efectivamente, querido Diego, dende logo toda unha inspiración, despois para cos novos cando digamos non, dame pereza facer exercicio, pois mirade aí, Javier, puntual a súa cita ca piscina todos os días con 83 anos. Que importante, Bernardo, o de facer exercicio. Entendo que haberá que facer segundo a idade unhas cousiñas así e outras deixalas un pouco de lado, non? Sí, en cada etapa da vida axustaremos os tempos da actividade física. Imos velos, dos 5 aos 17 anos, a idade máis temperada da vida, a OMS recomenda pois uns 60 minutos diarios, correr, nadar ou camiñar e a máis diso 3 veces por semana, actividades que fortalezan os músculos e que tamén melloren a nosa masa ósea, os nosos osos. Seguinte etapa, dos 18 aos 64 anos, un mínimo de 150 minutos a semana, é dicir, 2 horas 20, máis ou menos, non? 2 horas e media, de actividade física moderada. Bailar, camiñar, xogar con nenos, pasear o can ou
75 minutos, o que sería 1 hora e cuarto mínimo, de actividade algo máis intensa. Fútbol, tenis, correr, ir ao gimnasio e, ademais, moito chollo, sumaremos 2 días a semana actividades que fortalezan músculos e que tamén melloren a nosa flexibilidade, vale? E a partir dos 65 anos, de que actividade física falamos? Pois ben, igual que na anterior etapa da vida, pero a OMS recomenda dividir ese exercicio pois en sesións diarias que alo menos duren 10 minutos, é dicir, a partir desa idade, unha vez que nos retiremos, 10 minutos o día mínimo, ten que haber algo de actividade de movimento, vale? E 2 veces por semana, pois actividades que fortalezan os músculos e melloren o equilibrio, falamos de pilates, de gimnasia de mantemento, bueno, 2 veces a semana, mínimo, vale? O deporte sempre é recomendado adaptado á nosa idade e condición física, debemos fuxir do sedentarismo que é dos principais inimigos da saúde. Pois que importantes estos consellos, Héctor, que enternecedora e que maravillosa esa imaxe de Javier aí na piscina co seu gorriño puntual, non? A súa cita co deporte. Dende logo que sí, o que quería poñer en valor é que non hai unha idade para empezar a facer exercicio. Ás veces a xente di, bueno, eu xa son moi maior, como vou empezar agora a facer exercicio? De verdad, non hai unha idade para empezar a facer exercicio e os beneficios vanse notar. Tampouco hai que adaptar tamén esa actividade ao estado físico de cada un. Non temos tampouco que, bueno, que eu xa teño 70, xa teño 80, que vou facer? Hai deporte adaptado para cada idade e ademais é que facer exercicio de xeito moderado uns 30 minutos, non fai falta máis, uns 30 minutos ao día, ten efectos positivos sobre o estado de ánimo, sobre os niveis de atención e tamén sobre habilidades como o razonamiento, a lenguaxe e a motivación. Son todo cousas positivas, é cuestión de buscar o que nos guste e adaptalo ao noso estado. É que fíxense que Javier Manel, cando falaba do que a él lle aportaba o exercicio, ademais destas cousiñas que apuntaba Héctor, el dicía que teña unha rutina, teña unha motivación. Eso é moi importante. Claro que é importante ter unha motivación, salir da casa, moverse, socializar, como dicía él, e sobre todo se estás en movimento, é unha maravilla. Eu estou esperando a retirar para poder facer o mismo tamén. Porque eu ahora mismo o gimnasio vexo todos os días, pero sí, porque hai aparcamiento a parque e vou tomar o café ao lado. É que, a ver, Hugo, ver a Javier quítanos argumentos os que despois nos queixamos de que estamos cansos, de que non temos ganas. E sobre todo tamén para a saúde mental. É dicir, o tema de ir ao gimnasio, por exemplo, de facer calquer outro tipo de deporte, xa non somente é bo para a saúde física, senón tamén para a saúde mental. Estar focalizado durante 30 minutos, unha hora, o tempo que sexa, non? Estar focalizado nesa actividade, pois ten efectos moi bons incluso para a propia saúde mental. Eu creo que iso tamén é fundamental. Estamos vendo aí como María reduce o risco de depresión, incluso, non? Sí, é a motivación de salir da casa. O outro día vin unha señora moi maior paseando unha cadeliña, ela dicía que me cae a casa encima, porque a xente, cando cumples anos, é o máis cómodo é quedarte despois de comer no sofá, quedarte, o corpo vaise quedando, o corpo é moi vicioso. E ela dicía, oblígame a salir, e vou cansadirma, e ahora sí que me sento e fago as miñas cousiñas. O importante é moverse, a motivación, cada uno que poida, pero sí, moverse. Sobre todo, por exemplo, nas cidades, non? Saber que tes aí pois, un taller cas amigas, como estamos vendo aí na imaxe, un punto onde vas a ir, onde va a haber xente contigo, que ademais é bo, como nos estaba contando Héctor, para a saúde. Precisamente imos abrir unha 21 minutos